Moi boas. Desta vez volvemos con paquetiños roleiros con unha expansión para Alice ha desaparecido, un xogo de rol que impactou na súa publicación porque é un xogo de rol que se xoga en silencio. Unha proposta moi novedosa que ao mellor cando te chega por primeira vez esta premisa pode parecerche que unha ida de olla, que carece sentido, que alguén pretencioso que pretende redescubrir o rol. Pero isto é algo especial. Xogar a Alice ha desaparecido é unha experiencia única, diría. Ponche o corazón blandiño, esta música que escoitades de fondo, que facilita a propia editorial para o seu marcador de tempo, para xogar en hora e media, lévate unha experiencia que quizáis é unha que cada vez estea máis presente nas nosas vidas, que é a experiencia de ter relacións e sentimentos con xente que non temos diante, con xente que está falando por teléfono a través de mensaxería. E esta é a proposta. Eu, a partida que xoguei, paseino especialmente ben. Creo que quen a dirixía a parte tivo a habilidade para saber leválo e todos entramos na proposta de seguido. E ao mellor pode dar pensar que pois o coste do xogo que teño por aquí, este original, este é o xogo original, que simplemente é un libreto de reglas non moi extenso, apenas 50 páxinas, se vedes que é pequeniño, unha mágoa que Debir, como sempre, pois carece un poquinho de sensibilidade co tema dos PDFs e non o ten, ni siquiera entre Zupo, ni siquiera pagando. Si que ten, e hai que agradecerlle a coste cero o historial de personaxe para poder empregar, que non ven precisamente no manual, que é algo que a mí tamén me parece curioso, ¿no? Porque podría vir aquí así a doble página. A mí non me gustan moito eses detalles, pero bueno. Un breve resumen de reglas e os cartaces estes de desapareceu, non? Entonces, estaba fixando aquí que tengo como un relieve e a primeira vez que me dou conta. E depois están as cartas. A caixa ten ese tamaño para que quepa o manual, porque pois aquí está Valeiro, non? Estas son todas as cartas. Pero bueno, esta non é a cuestión. A cuestión polo que vos ensinaba isto é que, claro, con estas cartas hai diferentes premisas, hai unhas preguntas iniciais, e podría ser que podes pensar que depois dunha partida, claro, volve a ser a mesma premisa. Eu penso que non, pero con esa expansión coido que inda menos. Imos a abrila, porque ainda non a abrín e quería compartilo con vos, ben retractilado. Sabes que aquí Deber sí que é unha experta por tema dos xogos de mesa, non sabe presentar con calidade estas cuestións. Sí que me chama a atención que é unha caixa blanda. Pero bueno, é unha expansión ao fin e ao cabo, non? E vamos a ver porque non é caixa, non é blanda, mira que detalle, está moi ben, É blando este envoltorio, pero a caixa non é tan rígida como a original, porque a original era de cartón, esta é de cartón fino doblado, pero ben, sorpresa, pensé que iba a ser a apertura e sair aquí, e resulta que ten unha caixinha, mira, moi chula, co seu regulamento, tamén lógicamente non o vamos a ter, pero bueno, aquí non é moito, é unha pequenas explicaciones, non son moitas páxinas, non imos a necesitar moito. E moi bonita a caixa, levo unha sorpresa agradable con isto. E a cartas de expansión, como no caso anterior,
ben protegido para non golpear e que colla o tamaño. Eu a gran dúbida que tiña era si nes iban a caber aquí, pero penso que non, que vamos ter que contar cos dous, porque este conxunto de cartas non nos caben. Non sei se forzando e pondo as sen este protector. Bueno, isto é a cousa. Pois mira, sí que podemos facer así. Prescindindo de disto, podríamos ter todo no mesmo na mesma caixa. Isto está moi ben, porque así guardamos todo na mesma e nos esquecemos da expansión. A ver quen dirá, a caixa tiras. Nadie. Roleiro de ben que se precie non tira ningunha caixa. Eso sabemos, non? Máis que nada por o comentario de algunha editorial que dixo que non facía unhas caixas porque a xente as tiraba. Pois mira, aí as temos. Isto levamos a calquer sitio. Para min é o complemento perfecto para unha cea con amigos. E bueno, pois veña, vamos a xogar a esta proposta que vos va a sorprender. E nin siquiera precisas que sexa xente roleira, porque quen non se sabe poñer no lugar dun amigo, un familiar, un coñecido no que lle desaparece alguén cercano, non? E a ver, xa a premisa xa mirades que é complexa, porque aparte cabe a posibilidade de que Alice pois non saia con ben desta historia. Entonces pode despertar sentimentos intensos. Como mirades, ten a mesma estrutura, a carta son boas, non sei se ve moi ben, pero bueno, son como rugosas plásticas, non se ve, ¿no? Deste que se ve como tipo textil. E vamos a ver si corresponden. Mira, temos estas cartas, son as originais. Encuentras. Pues mira, herida en peligro pero viva, cadáver inconsciente. E aquí temos novas cartas con novas situacións. Non vos vou a ensinar para que haya sorpresa, non? Bueno, a calidade eu creo que é incluso mellor a nivel de tacto, polo menos eu creo que ten un tacto como máis robusto, máis, bueno, parece o mesmo material, pero non. Moitas máis cartas, vale, estas son as cartas que van movendo a historia, que son todas estas tamén, que isto é durante o tempo, vedes que va poñendo do 20 minutos, 30, 35, 40, non? En este caso, pois metemos máis para 20, 30, 35, 40, 50, 60 e 90. Depois temos estas que non sei que son. Relaciones, vale, son cartas de relacións. Depois, isto supongo son novas personaxes. Ben, son novas personaxes, así que vamos a introducir máis variedade. Temos unha carta X, a típica carta X. Isto supongo que eu quero lembrar que este eran, vale, para as relacións, non hai. E temos aquí novos cartas tamén.
vale, que son como pistas. Tamén novas localizacións, que está ben, porque así isto sí que move moito máis as paseo marítimo de Silent Falls, motel Pine Harbor, las minas abandonadas de Caloma, porque eu creo que isto sí que le dá moito máis vida, porque senón xa son lugares coñecidos e volves a repetir, non? E despois temos os dentro do que son sospeitosos. John Braywood, padre distante, una nueva amistad, Blake King, Wayne Prescott, oficial local, que se unen a todas as que aquí había. Y bueno, estas son ya as cartas do sistema total. Entonces, bueno, por apenas 18 euros tedes esta ampliación. Podedes aproveitar agora porque David puso en liquidación, Alex ha desaparecido, así que por 36 euros tedes todo. E se non o tedes, eu digo a verdade, vos va a compensar moito mercala, porque é unha experiencia única, aunque só quedes unha vez, xa vos va a compensar esta experiencia. Así que se non o a mercaches no seu día porque le teñades un pouco de medo, de respeto, porque pensades que era pouco xogable, pois aquí mirades que pode haber variación, porque incluso non quer dizer que podes meter todas, non? Podes intercalar, eliminar unhas que xa utilizaches, por exemplo, e así poder variar a historia. E ben, como sempre vos digo, se non o adquirichedes e agora vos pica a curiosidade e vos decidides finalmente, pois vos vou a deixar abaixo o enlace a Tesoros de la Marca, que é a miña tenda de confianza. E se non, bueno, pois na vosa tenda habitual seguro que a teñen, e se non podes pedila, distribuído publicado por Debir, así que non será difícil atopalo. Y como siempre os digo, nos vemos en las mesas y si no en las pantallas. Y a ver, o mejor quizás nos podamos ver en Silent Falls. Un saludo y hasta luego.